O programa de termalismo social da Deputación de Ourense para o ano 2026 abriu o prazo de presentación de solicitudes. Deste xeito, calquera persoa interesada poderá solicitar a súa praza a través de internet. Ademais, para facilitar o proceso a aquelas persoas con dificultades no uso das novas tecnoloxías, a área de benestar prestará atención persoal nas súas oficinas, ubicadas no edificio de Correos da Rúa Progreso. Tamén se poderán realizar as xestións a través dos traballadores sociais da maior parte dos concellos da provincia ou mediante unha chamada telefónica aos propios balnearios que actúan como entidades colaboradoras. Para o ano 2026, os balnearios participantes habilitarán quendas desde o mesmo mes de xaneiro ata decembro, ofertando prazas que permitirán acudir aos balnearios da provincia en calquera data do ano a través do programa da institución provincial. A principal modalidade do programa por número de prazas ofertadas será a de estancias termais de 6 días, 5 noites con aloxamento, pensión completa, de técnicas termais e acceso ás piscinas de auga minero-medicinal termal. A primeira quenda ofertada nesta modalidade será programada polo balneario de Laias, que se iniciará luns 19 de xaneiro, tan só 12 días despois de abrir o prazo de solicitudes. Toda a información do programa está disponible na web termalismoourense.com, que inclúe datos sobre os balnearios participantes Arnoia, Eurostars de Allariz, Laias, Lobios, o Carballiño e Partovia. Como novidade este ano, os balnearios poderán ofertar un prezo único ou diferentes prezos en función da consideración de tempada baixa, media ou alta na que se habiliten quendas.